O alcalde Santiago Freire informou da xuntanza mantida con Portos de Galicia de cara á consecución dun novo aparcamento público na zona de Labarta. Segundo explicou o propio rexedor, o obxectivo non é outro que poder habilitar máis de 120 novas prazas de estacionamento na zona. Unha superficie que agora está con zahorra e non é utilizable como estacionamento, sí que se utiliza para a instalación de chiringuitos durante as festas de San Bartolomeu ou as festas de San Marcos, pero que se pretende que se faga unha pavimentación en aglomerado, que se delimiten as prazas de estacionamento e ao mesmo tempo que ese estacionamento quede conectado co aparcadoiro do Mercadona, de tal xeito que facilitaríase tamén a entrada e saída a través do parking do Mercadona, daría unha solución de proximidade cerca da estación de autobuses, cerca do paseo marítimo e tamén cerca incluso do propio parking da rúa Xuiz Falcone, de tal maneira que, sobre todo en días de actividade comercial intensa, os xoves e domingos e demais, pois que haxa unha resposta de ampliación de prazas con respecto ao que hai na actualidade. A actuación sumaríase tamén a ampliación e mellora da superficie do ecoparking, onde o goberno local quere emprazar unha zona para o estacionamento de autocaravanas, algo no que xa levan meses traballando. Se está facendo paralelamente unha xestión con Portos que supoña que na zona onde está o ecoparking se habilite unha serie de prazas para autocaravanas, se ampliaría a sección dese ecoparking, de tal xeito que se complementaría a oferta para autocaravanas que hai na localidade. Neste momento hai un implantado na zona do Eroski da Barquiña, pero é conveniente pois liberar superficie para este tipo de servicio máis próximo ao casco histórico.